decimos eu son, a donde levamos a man? Non fai falta extenderse en tanta teoría, en tanta historia, en tanta... Vale? Eu son aquí, eu penso, estou aquí, eu son aquí. Por lo tanto, un dos propósitos para min da meditación é establecer unha conexión, chegar a establecer unha conexión contigo mesmo aquí dentro, porque estamos acostumbrados a ir cara fora sempre, o día a día, sempre vamos cara fora. Vamos a intentar ir cara dentro, establecer unha conexión con aquel lugar onde somos nós, onde eu son. Suena moi fácil e moi bonito, e non é moi difícil tampouco, vale? Entonces, en estados de meditación, só teño esta diapositiva de meditación, vale? Las 35. En estados de meditación profunda, chegamos a frecuencias incluso delta, teta, habitualmente delta, en estados de meditación profunda. Fai falta un poquinho de práctica, pero é algo que traemos con nós aquí, non é algo que teñamos que conseguir despois de moitos anos de... Crédeme que non. Vimos co PAC aquí, témolo dentro, só temos que acceder a esa información, a ese volver a pasar polo corazón, a ese recordar. Volver a, cordis, corazón, volver a pasar polo corazón e conectar con aquel lugar onde somos nós, en esencia. Eso podémoslo facer, só que, bueno, poñerse un poquinho. Entonces, os beneficios, realmente está comprobado por medicións que se fixeron. Parece que hoxe en día todo hai que medilo e demostrado científicamente, pero, bueno, un par de datos simplemente, que se establece unha armonía, unha relaxación profunda en estados de frecuencia de 4 a 7 hercios, de 1 a 3 delta, están relacionados con procesos curativos e co fortalecemento, simplemente fortalecemento do sistema inmunolóxico inmunitario. Simplemente isto. Poderíamos detallar máis beneficios, pasar aquí como 30 diapositivas co tema da meditación. E invito-vos a que aprovedes, sencillamente. A veces, bueno, como vos sabedes, unha experiencia vale moito máis que moitas palabras, como se soe dicir que non máis.